Bueno, puedes ver cómo está todo. Esto es provocado por los pozos de tormenta de Albeiros, que realmente pasan todos los pozos de tormenta. Son telas, estas son telas, non é espuma ni nada, son telas que se tiran polo vato, que non tenían a acabar no río. Por tanto, podedes ver, bueno, pero non hai só telas, hai ladrillos, hai cristales, hai plástico de todo tipo, hai condós, plástico de todo tipo, hai compresas, isto se pode tirar ao bate, isto non se pode tirar ao bate, isto hai que tirarlo a un contenedor. E claro, se tirar ao bate, acaba despois no río, e despois, de tormenta non funcionan, como dicen que funcionan ben, non funcionan, se pode ver perfectamente que non funcionan. E isto despois atasca o río, e despois provoca que acaben os contenedores cando acaba, e se provoca inundación. Entón o río hai que ter o limpo. Se chego a facer eu, mira, plástico, se chego a facer eu, vou para a cárcel directamente. Pero como fai a administración, se mata. Entón, isto pode ser, esta é unha finca dun veciño que trae as ovellas. Estaba todo cheo de telas, tivemos que limpar. As ovellas non comen as telas, entende? Por tanto, eu creo que isto hai que tomar medidas. Hai que fazer un mantenimiento despois da tormenta, porque creemos que é o máis importante. Non se pode botar a merda aos outros. Así que mirade como está todo cheo de telas. Quen o vai limpiar isto? Onde están os nosos amigos contaminadores para axudar a limpar isto? Onde están? Mirade como está todo cheo de lixo. Todo de telas. Todo de telas. Isto aquí en Albeiros. Onde están? Aquí tedes, por exemplo. Mira como está todo cheo de mierda. Que limpia todo isto? Que limpia todo isto? Así que isto é por culpa de facer políticas en contra do medio ambiente. Non son as silvas, son as telas os que estorban. Mira como está todo. Os praos onde comen as ovellas dun veciño. Plásticos. Agora temos que quitar. Bueno, así que podedes ver como está todo. Así que agora vou me poñer a mãos á obra e vamos a intentar deixar un pouco máis decente isto. Sacaremos o máis gordo pouquinho a pouco. E cando baixo o caudal meteremos no río. Así que, amigos da Terra Viva, isto que tedes. Isto é o que tedes. Estaba a finca prefermosa e podía estar igual. As riadas son naturales. Onde agora co cambio climático e ca contaminación que temos na atmósfera chove moito máis fuerte. Aí aguantou o noso puente, pero mira, aí tedes plásticos e mierdas. Onde están os amigos dos contaminadores para limpiar isto? Así que non os vou ver, seguro que non os vou ver. Estarán acalados, se calarán. Así que isto é a contaminación, cae do rato. Eu que non quero ver moitos. Pero agora vou poñer a máis obra.